que vir á festa do marisco. Hai que vir. Ademais, sí, home, Hilda, di que ademais, sí. Hilda, ti come afeito. Si total, aquí xa participamos, agora é importante papar todo o que se poida antes de ir para casa. Por certo, sabías ti, Adri, que hai xente que se aferra máis ao verancanos, que o estamos invocando todas as fins de semana? Non creo. Pois sí, en Bouzas están a despedir, a celebrar hoxe a fin do verán. Como te É quedas? certo, e van a facer por todo alto coa súa festa guateque dedicada aos anos 70, 80 e 90. Levan 3 anos facendo esta festa e con gran éxito, cada vez son máis as persoas que se animan a despedir o verán pois cunha mistura de bo ambiente e boa música. E mira a nosa Alejandra, mira para aquí a nosa compañeira que está disposta a despedir o verán por todo alto. Alejandra, moi boas tardes. Mimetizada aí co look. Moi boas tardes, compañeiros. Non pensedes que retrocedemos no tempo, Non, é que aquí en Vigo están a dalo todo no guateque. De feito, xa vedes a compañeira, que, bueno, non ten máis que ganas de bailar. Imos a xuntarnos aquí a Paz, que é unha das organizadoras. Paz, como xorde todo isto? Pois nada, no 2019 queríamos facer unha verbena para rematar o verán. Entón ocurriusenos aquí no Palco da Música traer un grupo local e facer unha verbena, unha festa ao aire libre. E pedimos a xente que viñera ataviada con música dos 70, dos 80, dos hippies, rockeros, do que sea. E como é a colaboración veciñal? Porque vemos aquí que hai unha morena de xente. Moi ben, porque a xente o que lle gusta é a festa, o que lle gusta é a verbena. Verbenas pequenas e moi nosas. Canta xente poderá haber aquí, máis ou menos? Pois 500 persoas ou así. Nós somos de pequenos formatos, de quita e pon, pero de facer os eventos así. A idea é facer pequenos formatos, pero vemos que isto está rodando a todo o gas. Sí, e a xente de feito este ano choveunos cando tiñamos programado, íbamos a suspendelo e pedironnos, por favor, que o fixéramos. Home, e non van pedir, porque a selección musical, como é? Vemos aquí unha variedade dos 60, 70... É a selección que fai o grupo Seiva, que é o grupo noso, o grupo fetiche noso. O que queremos sempre é que sea música que todos coñezamos. A verdade é que todo o mundo coñece estes temazos, pero vinde por aquí, porque vexo unhas mozas que están a dar todo. Chicas, a ver, que é mellor, un guateque destes ou un Paz? Home, moito mellor na rúa, porque é máis divertido, a xente fai o que lle dai a gana e o pasamos de maravilla. Pois rapaces, compañeiros, vou vos dicir unha cousa, teño vos unha sorpresa preparada xa para o final. A ver por onde a teño, Rafaela. Imos facer o noso espectáculo preparado. Como é? Explótame, explótame. No, para atrás. Faltanos, a mí falta a Melena. Que tal? A ver. Caiche peluca, Rafaela. Vamos de dar. Veña. Explótame. Atrás, nunca para Vai me dar un tabardillo no pescozo, Oh, xa rematou a performance de Rafaela Carrao. Espectacular, Bueno, estamos acabando xa a nosa viaxe.